En todos os cursos, tanto en historia como en literatura, o mundo parecía rematar xusto antes de 1936. En canto ao que é a literatura infantil e juvenil galega, eu creo que temos que lembrar a desaparición dos temas tabú, é dicir, todo se trata dentro desa literatura, porque esta literatura é resultado da necesidade, sobre todo nos primeiros libros que se publican, o que son os pioneiros e as pioneiras da literatura infantil e juvenil, normalmente é profesorado, normalmente, ou persoas moi comprometidas co país e coa esquerda, que escriben pensando en encher ese oco, ese baleiro que hai de libros para as primeiras idades. Por lo tanto, cando se poñen a escribir en galego, escriben con todos con toda a carga que levan a mochila, por lo tanto, escriben xustamente con eses valores democráticos que os caracterizan, porque moitos deles son, ademais, profesionais da educación que están en movimentos de renovación pedagóxica. A literatura é unha forma de, igual que o cine, ¿no? É algo onde chove maino, pero molla. Entón, é máis doado, é moito máis doado entrar a través dunha historia con personaxes do que a través dos conceptos, moitas veces. O que sí é verdade é que sin a presenza do profesorado e sin a colaboración do profesorado é imposible retirar a desmemoria das aulas, eliminala. E eu penso que temos que empregar todos os recursos que temos ao noso alcance, non? Falaba Pili da literatura e eu vou facer un paseo moi breve, desde logo un percorrido moi breve, sobre o que hai de producción audiovisual. Mónica del Río, codirectora de Sacar a la Luz, Memoria de las Mujeres Rapadas, que foi Premio Goya deste ano. Comentaba que o documental é unha ferramenta de autoaprendizaxe para as persoas, porque alén da información, hai un proceso sempre de reflexión sobre os baleiros que aínda existen no coñecemento da nosa historia.